La propia Dirección General de Tráfico alaba este servicio por los resultados que está dando y tanto desde el BNG como desde Galiza Nova se oponen a la supresión del Noitebus anunciada por la Xunta. Estáse a privar a moitos mozos e mozas galegos que viven nunha zona rural, como é maioritariamente a poboación moza da provincia de Ourense, de un servizo de transporte público noturno para poder disfrutar de xeito seguro do seu lecer. Galiza Nova denuncia que lo que la Xunta busca es la privatización del servicio, lo que implicaría un aumento del precio del billete y una disminución de las rutas. Por esa razón piden a los ciudadanos que se manifiesten en contra de una medida que consideran negligente. Nos consideramos que o Partido Popular na Xunta de Galiza está a cometer unha neglixencia coas políticas de seguridade viaria destinadas en concreto a un sector moi específico como pode ser a xente nova, porque se está a eliminar de cara ao 2011 a medida máis exitosa e máis útil para concienciar na seguridade viaria e para diminuir os accidentes nas estradas.